Tras case medio ano sen pisar as aulas, os cativos volvían ao cole esta mañá para afrontar un curso marcado polas medidas de prevención fronte ao coronavirus. Para os pais horrible, porque coa mascarilla e toda a historia é moi complicado. É moi complicado de gestionar. Están os nenos moi concienciados e os profes tamén están moi pendientes deles. Estánse seguindo, xa vemos que, todos en fila, todos moi ben, os profes xa esperando. Eu creo que se vai a facer moi ben. As máscaras apenas deixaban entrever os nervios e a emoción na cara dos pequenos que se reencontraban contentos cos seus compañeiros de clase. Os nenos están ilusionados porque teñen ganas de volver. Bueno, os nervios, a principio tiña moito interés en volver ao cole, pero levantarse e empezar, non vou ao cole, bueno, normal, nada, ben. Mochila, todo novo, eso, os primeiros días vai ben. Nervios tamén entre as familias que afrontan esta nova normalidade escolar con preocupación, pero tamén con optimismo. En principio contamos con que vaya ben, pero bueno, o protocolo da Xunta moi improvisado e todo moi improvisado. Eu estou como aliviada por un lado, porque tiña ganas de que volveran, de volver á rutina, á normalidade. Eles teñen moitas ganas de ver os compañeiros, de tamén volver un pouco á rutina. No CEIP, o grupo de Ribeira organizaron as entradas e saídas con distintos horarios para evitar aglomeracións nas 6 portas de acceso ao centro, igual coas saídas ao patio dividido por zonas e con saídas en 2 quendas para minimizar a interacción entre o alumnado. A organización foi moi complicada porque o noso centro ten moi pouquiños espazos. A única ventaxa que tivemos foi que temos 6 portas. Entón podemos organizar para que os nenos entren por 6 portas diferentes, pero organizar os espazos, sacar mobles e demais foi un traballo moi grande para todos os mestres que tiveron que traballar un montón. Os recreos, non van poder compartir xoguetes, non van poder compartir certos elementos, van a ter que salir compartimentados. Entón, temos que organizar 2 recreos, co cal no noso centro é moi complicado para organizar o profesorado porque son moitas unidades, entón está resultando realmente complicado. A pesar do complicado da organización, dende o centro fan un chamamento á tranquilidade. As instalacións contan con todas as medidas para garantir a seguridade dos alumnos. As familias están preocupadas porque, claro, si pasa algo. Entón, claro, pero nós aí, nin nós, nin elas, nin ninguén, si pasa algo, pois que sea o menos malo posible. Nós puxemos todas as medidas de higiene, todo o que está na nosa man está posto no colexio, desinfeccións, felpudos, todo o que fai falta. Pero, bueno, non estás libre de, co cal, pois, bueno, o tempo nos dirá a ver que vai pasar. Polo momento, segundo o calendario da Xunta, tan só volveron ás aulas 2 cursos de infantil e 3 de primaria. Será mañá cando se incorporen os 440 alumnos do CEIP grupo para iniciar un curso cheo de incertezas.